En mi caso tengo ahorros, pero bueno, si me veo sin ahorros y teniendo que pagar una media de 700 euros de alquiler, va a ser difícil ahorrar. O sea, a no ser que seas en pareja o entre dos y aún así. Realmente é difícil alugar unha vivenda en España. Os prezos están nos máximos dende que hai rexistros e alugar un piso supón sacar do peto a metade do salario medio. Empezamos camiño en Vigo. Patricia ven pechar o seu novo alugueiro, un piso dun dormitorio. Buscou entre os prezos máis altos de Galicia. Aquí subiron o triplo da media ao último ano. Una decepción tras otra porque era precios altísimos por pisos viejos, son por encima pequeños. E outros que dan no camiño porque a porcentaxe de salario que hai que dedicarlle ao alugueiro segue subindo. A media en España chega por vez primeira ao 50%, o 38% en Galicia. Ven moita xente con un sueldo mínimo e ao mellor hai un piso de 700 euros e alguén que cobra 1.200, o seguro de impago suele pedir un pouco máis do doble do que vale o alquiler, xa serían 1.600 de nómina. Esa persoa canto lle queda para vivir? E tamén fora das cidades, en Redondela apenas quedan alugueiros. Moitos encamiñáronse a aloxamentos para peregrinos. Non hai. Estamos a día 2 e agora mesmo xa non temos oferta. Xa non hai ningún aluguer disponible, nin para unha emerxencia, nin para un mestre que pudera ter que vir, para nada. Ningún hai un aluguer, só son locais comerciais e vivendas en venta. Nin a primeira é para alugar. Tamén custa en Nigrán, por exemplo, atopamos algúns alugueiros, pero non pro verán. Para todo o ano os prezos dispáranse.